Estaba aquí no chan e tamén topando. Igual ya estuvo nunha reunión de Carla. Bueno, boas tardes a todos e a todas. Iniciamos o pleno ordinario do mes de xullo e iniciamos o primeiro punto do orden do día, que é a aprobación das actas das sesións anteriores. Algo que alegar con respecto ás actas? El error sí del... ¿Qué página? El error que pone del señor portavoz del PSOE se dirigió a mí como señora portavoz del PSOE. Bueno, yo lo reviso, no sabes la página. Lo reviso. Votos a favor das actas. Con esa corrección, primeiro sometemos a aprobación a acta número 8 de 2011. Votos a favor. E a 7? É que a 7 en realidad extingue a anterior corporación, xa era a anterior corporación, non ten sentido que aprobar a Claro. unha primeira vez por unanimidade. Votos a favor da acta número 9, do 30 de xullo, unanimidade. Pasamos ao punto 2 do orden do día, que son resolución da alcaldía. Conocen ustedes a... Secretario, no así. Dime. Non podes poner unanimidade Perdón. A ver, como abstención. esta. A resolución da alcaldía, algo para aclarar, vamos a resolución. Pasamos ao punto 3 da orden do día, que é a toma de posesión da conselleira doña Marta Freire Riobón, a cual lle damos a benvida. A toma de posesión da nova conselleira ante o pleno, toma posesión doña Marta Freire Riobón no cargo de conselleira. Tendo constancia nesta Secretaría de Credencial da Conselleira expedida pola Xunta Electoral Central con data 7 de xullo de 2011 en favor de doña Marta Freire Riobón e de que foi formulada a declaración de bens patrimoniais así como das causas das posibles incompatibilidades e sobre as actividades que poden proporcionar ingresos económicos. Os efectos da descripción non corresponde ao registro de intereses tal como está previsto no artigo 75 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora de base do régimen local. Procede polo señora dona Marta Freire Riobón prestar xuramento ou promesa do cargo de conformidade coa fórmula establecida no Real Decreto 707/1979 de 1 de abril, cal realizará nos siguientes os semellantes termos. Paso ao secretario. Leo basicamente a fórmula, está de acordo, únicamente que diga xura ou promete. Xura ou promete pola súa conciencia honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de conselleira do Concello de Moaña con lealdade do Rei e gardar e facer gardar a Constitución e o Estatuto de Autonomía de Galicia. Sí, prometo. Basicamente, pois, queda posesionada no cargo. Non sei que decir con palabras. Se queres facer a intervención. Nada, primeiro agradecer ao meu partido que me permita estar aquí, agradecer a todos, tanto ao PP como ao BNG, por recibimento. Intervencións por parte dos grupos. Ana, bienvenida como portavoz del Partido Popular y que por cierto, o sea, que nos tiene.
malos que os traes, pero tamén os momentos agradables que ás veces tamén nos cuidarnos a los estamos a todos. Bueno, pois o dito por ambos portavoces, tanto do Partido Popular como do BNG, benvida, bueno, estamos a ter a disposición de toda a corporación e esperemos que entre todos cuidamos ir sacando a maña da situación en que se topa. Eu penso que son momentos de armar o ombro, son momentos de unión, son momentos de traballo. Entón, por lo tanto, o esforzo que pagamos entre todos, o de maña, pois no seu momento nos podrá interesar. Pasamos, entonces, ao punto 4 da orde do día, que di dar conta dos informes da intervención municipal sobre a estabilidade orzamentaria 2010 cumprindo co plan de saneamento. Intervencións. Sí, boas tardes. Moi brevemente, como sempre, eu quero destacar o paradóxico que podría ser que houbera que votar este punto, non? Porque teño que remitirme a acta número 11 de 2009, onde o goberno en ese momento sacou adiante o plan de saneamento que fixo posible que o goberno pudera acceder a un importante préstamo que, sin duda alguna, aliviou a economía non do Concello. O Concello parece que non é fácil aliviala, pero sí de moitos proveedores que tiñan un buen número de facturas esperando por cobrar. Quero decir que é paradóxico porque ese plan de saneamento que fixo posible esa operación, que fixo posible que cobraran, ustedes astuvernos. Entonces, o mellor tínhamos que, de novo, a maioría que está ahora mismo na oposición, volver a sacar adiante este punto. Afortunadamente, só é unha dación de contas. E, ademais, quero referirme ao informe que fai a señora interventora, onde ven a decir que, máis alá da gran cantidad de gastos que ten este Concello, e tamén dos escasos ingresos que recalga e que recibe de diferentes administracións, mal que ven aquel plan que se fixo, que xa era realista, foi en moitos casos mellorado e houve unha contención de gasto moi real, moi real. E quero destacar ademais que máis alá de que se fagan 1, 2, 500 plans de pagos, se non hai ingresos, non hai plan de pagos que se poida facer. E o goberno que en ese momento gobernaba no Concello foi o que asumiu o gran desgaste que representou a actualización da maior vía de financiación local que foi no seu día a recaudación por IBI. E nada máis. Gracias, señora. Pasamos ao quinto punto da orde do día, que é a proposta da alcaldía sobre representantes municipales na mesa local de comercio. Intervencións. Non temos a proposta. Proposta da alcaldía sobre a designación de representantes municipais na mesa local de comercio. A Consellería de Economía e Industria remite ao Concello o requerimento para a constitución por parte do Concello da Mesa Local de Comercio. Artigo 21 da Lei 13/2010 do 17 de decembro do Comercio Interior de Galicia establece que en cada Concello existirá unha Mesa Local do Comercio que actuará como órgano colexiado da participación, coordinación, cooperación e colaboración entre a administración local e as entes representativos do sector comercial. Formarán parte da Mesa Local do Comercio unha persoa representante de cada unha das asociacións locais de persoas comerciantes e de persoas consumidores existentes no respectivo Concello o igual número de representantes da administración local, así como unha representante da administración autonómica. Esta última, con carácter voluntario, exercerá a Secretaría e a persona designada para o efecto pola administración local. Consultado o registro de asociacións municipales, onde figuran as seguintes asociacións comerciantes actualmente operativas:
Asociación de Empresarios de Escolería do Morrazo, ACIM. Asociación de Profesionales da Praza da Base. Asociación de Vendedores Ambulantes do Morrazo, ASBAN. Consultado tamén o registro das asociacións municipales onde figura as seguintes asociacións de consumidores actualmente operativas: Asociación de Mulleres de Moaña con funcións de defensa de consumidores e usuarios segundo os seus estatutos. Visto o informe da Secretaría Municipal de data 23 de marzo de 2011, sendo necesario proceder ao nombramiento de 4 representantes municipais para equiparar o número de membros na mesa das distintas asociacións de comerciantes e usuarios, pola presente se propón ao Pleno, previamente a constitución da mesa, a adopción do seguinte acordo: designar como representantes municipales na mesa local de comercio o alcalde, presidente da mesa vocais a doña María del Carmen Mayo Santomé, como concelleira do ramo doña María Martínez Nogueira como representante do Grupo Municipal do BNG e don Víctor Pastoriza Vino como representante do Grupo Municipal do Partido Socialista PSOE. Designar o secretario do Concello como secretario da mesa e posteriormente se requerirá a Administración Autonómica o nomeamento con estime oportuno do seu representante. Referirase tamén as distintas asociacións que conforman a mesa que nomeen o seu representante previa á constitución da mesa local de comercio como tal. Esa é a proposta que hai dentro da alcaldía. Intervencións? Antes de entrar no punto, considero que a tramitación do expediente, todas as fases, especialmente na última, non se axustou o que é a tramitación do expediente diante do Pleno. Entón creo que sería conveniente o secretario debería advertíndolo que conviña antes de nada votar o xefe. A proposta rematouse hoxe a mañá, non houve comisión informativa nin dictame, e polo tanto penso que antes da votación do punto conviña que se, a pesar de que isto consta no orde do día, que se votase a urxencia da súa aprobación a fin de evitar cualquier tipo de reclamación ou complicación posterior. Podemos, se non hai problema ningún, por votar a urgencia do punto. Si eu quero oír a opinión do secretario antes de pronunciarnos. Sí, de razón. Habría que ratificar a inclusión no orde do día despois da conta de comisións. Primeiro se ratifica a inclusión no orde do día, máis que ausencia a inclusión no orde do día por non pasar totalmente por comisión. A partir de aí, no seu caso, se somete a votación ao fondo do asunto. Perdón, hai urxencia realmente por traer o asunto a pleno, é dicir, justifícase a urxencia en ausencia do dictamen da comisión informativa ou non se justifica? A ver, en este caso, houve varios requerimentos de Administración Económica. Xa hai un mes que veo a pleno, o compromiso foi de agilizar o máximo posible. Linden Salló, prácticamente casi todos os concellos xa non dan unha representación municipal. Entón, bueno, pues basicamente creo que sí que hai urgencia. Estimas que hai urgencia? Estimas que hai urgencia? Ademais que o seguinte pleno non sei como se celebrará. Bueno, estamos a mellor que nos plantamos en setembro. Estimas que hai urgencia? Eu entendo que sí. Vale, quería oír. Sí, decir, se o señor portavoz do bloque tuvera a amabilidade de sentarse adiante, o mellor escutaban un poquinho máis, porque non nos enteramos do que iso. Hai que afinar un pouco máis o oído. Teño bastante cando queira levantar a voz pareino, si quere falar para todos, cando queira falar un pouco máis baixo. Está no uso da palabra. Non interrumpir. Procedemos a votación de urgencia. Procedemos e vamos a intervir no punto. No, que non vamos a intervir no punto onde vamos a aprobar a unanimidade. Simplemente, por favor, Ángel González, prepárese mellor as intervencións porque levo 4 anos que ven usted ao pleno simplemente a dicirle aos concelleiros do bloque que falen máis alto. A ver se trae algo máis que dicir para que conste na acta. Pode seguir, alcalde. Como buen orador debe
entonces tendríamos que padecer la sordera. Señora O sea, es consejera, estoy hablando. Señora, Entonces sería una enfermedad común, y creo que no es una enfermedad común. Y es una falta de respeto que usted hable sobre lo largo, y solamente para el cuello de la camisa. ¿Vale? Por lo tanto, hable un poquito, un tono más alto, porque nosotros necesitamos y tenemos también el derecho de escucharlo. ¿Vale? señor alcalde, por último, non vou a repetir. Eu sei que ten moi animados os seus concelleiros, espero que sigan mantendo eses ánimos, e volvo a repetirlle o mesmo. Non estaba falando para vostede, estaba falando para o secretario e máis para o alcalde. De feito, era unha cuestión de orden. Segundo lugar, señora concelleira de urbanismo, deixe, por favor, de facer de señorita Rottenmeier e chamarnos a atención pola nosa educación. Nos estamos para chamarlle a vostede, non vostede a nos, non se confunda. Continúe. Nosotros estamos aquí también, y también tenemos el derecho de escuchar. Simplemente, escuchar. Estamos aquí, no somos fantasmas, tenemos el derecho de escuchar. ¿Bien? Traeremos un somotón para o próximo. señora, Vale, por favor. perfectamente. Gracias, O usted señora. un altavoz. Un pouco de tranquilidad. También. Un pouco de tranquilidad, que por favor. Vamos a proceder a incluir na orden do día por la mesa o complemento da proposta da alcaldía sobre representantes que van na mesa local de Sí, ratificación da moción no orde do día, voto a favor, unanimidade. Bien, después de estar incluida, palabra para este punto. Sí, sí. Bueno, efectivamente, como o secretario dice, leva xa tempo constituíndose esta mesa en diferentes concellos por Galicia adiante. Este organismo non vai dar moito de sí, eu creo que esa é a realidade, e convén sabelo. É unha forma que topou a Xunta de implicar ou de intentar implicar, a pesar de non ter ninguna competencia na materia os concellos. Eu creo que Moaña vai a ter pouca incidencia, e en todo caso damos por satisfeitos coa presencia do alcalde e de unha persona de cada, e un concello de cada un. Yo, sin embargo, quiero rectificar, con permiso al señor Pastoriza, diciéndole que hoy mismo tuvimos una reunión por otro motivo con los hosteleros de Moaña, y si algo hubo en lo que hicieron hincapié fue la falta de comunicación que hay entre los problemas que ellos tienen y el concello, con lo cual pienso que si se realiza y se lleva a cabo esta mesa local de comercio puede dar sus frutos y puede salir adelante. Hoy en día hay muchos problemas, tanto con los pequeños como con los grandes comercios, se están cerrando prácticamente a diario, y pienso que si entre el concello y ellos hay reuniones que por ley supuestamente como mínimo tienen que ser una vez al año, pero trataremos de que sean más asiduas, podemos hacer algo para que estos problemas se solucionen, por lo menos intentarlo, creo que está en nuestras manos, y que la Xunta quiera subir un papel pidiéndolo, y está pedido desde el 4 de febrero de este año, con lo cual con un poquito de retraso ya vamos. Nada más. Bueno, pero simplemente quería decir que, bueno, que vamos a proceder, temos un listado de asociacións que está obsoleto, por lo tanto, vais a proceder a poñelo ao día, porque, bueno, outro día nos encontramos, pois temos aquí un listado de asociacións que xa non están dadas de alta, outras, pois, non tiñan a dirección correcta, entón, bueno, vais a proceder, porque, por supoño, que ao millón do tempo, pois, pode haber alguna reclamación de alguna asociación, pois, que quedase fora, non? Aquí había, pois, o mellor que ten asociacións, pero, bueno, que repito, algunhas, pois, xa non había forma de contactar con elas, outros faltaban estatutos, entón, bueno, independentemente diso, a situación é que é, eu penso que é un paso importante, entendo, bueno, que decía Maica, que, bueno, que as reunións que non todos ten que ser solamente unha vez ao ano, bueno, por lo menos que haga unha boa intención por parte de todos de sacar, conseguir que o funcionamiento tanto de esa mesa local de comercio como outras mesas que se poden crear no futuro, pues poden servir pues, para atallar cualquier tipo de problema que poida suceder dentro de cada mesa. Bueno, por alusión, únicamente,
desearlle, como sempre, moita sorte a concelleira nas xestións que poida facer coa hostelería. Sería bo, seguramente, que ademais a hostelería local tuvera un interlocutor e non ter que andar falando un por un con cada hostelero do Concello. En todo caso, non confunda, as funcións, se algún día as ten a mesa de comercio, non son as de colaborar cos hosteleiros, seguramente na promoción do Concello, para que teña máis clientes e todo o demais. A mesa de comercio é un órgano creado por unha lei que establece claramente dúas ou tres cousiñas: informar, dictaminar e pouco máis. Non é o foro onde o Concello vai a topar e dar a colaboración da que me parece que vostede fala. Pasamos ao punto 6 da orden do día. Hai que votala. Perdón. Votos a favor da proposta da Candilla. Bien. Punto 6 da orden do día. Robos e preguntas. Portavoz do bloque, señor. Un pouco unha pregunta. O rogo é que se poña a disposición dos grupos políticos, dado que non houve comisión informativa previamente, o expediente de contratación do que vostedes chaman Festival Intercéltico do Morrazo deste ano. Teño entendido, pola súa intervención na prensa, que costou entre 30 e 40.000 euros, que así a primeira de cambio nos parece un custe un tanto excesivo para contratar un grupo folclórico por moita calidade que ele teña, por moitos aspectos do traballo, contratar a unha cantante do seu grupo, por moi bo que sexe, e non lle prestamos a súa calidade. Outro, menos coñecido, ainda que tamén respetamos a súa calidade, é as megafonías correspondentes. Por lo tanto, xeramos que se puxese a disposición o expediente de contratación, os informes do secretario, os informes da intervención, o programa de actividades que se contrataron e os custes de cada unha das actividades. Bueno, eu simplemente para aclarar que o señor... Pero aclárolle, que eu non sei que terá usted en contra do Festival Intercéltico de Moaña. Eu non sei que terá usted en contra da cultura de Moaña. O único que se fixo foi o mismo procedimento, o mismo que se leva feito durante fai anos aquí. O único que cambia que antes o Festival Intercéltico valía o mellor 150.000 euros, ou 100.000 euros, ou 90.000 euros, e este ano, deprisa e corriendo, porque cando chegamos, o señor Dani Rodas dixo que non había programación ninguna, e tuvemos que facer un grande esforzo de traballo, todos, o da corporación e o técnico cultural, que sepa que usted, sepa, que todo canto se fixo foi de traballo duro, constante, aquí no Concello para facer unha programación cultural. O que ten usted en contra do Festival Intercéltico non sei. Nós apostamos por o Festival Intercéltico. De todas formas, lle contestaremos por escrito a cada unha das cuestións que nos Perdón. Non ten a palabra, señor Mellado. Non ten usted a palabra. Hai Hai algún rogo a preguntar máis? Por favor, ainda non acabei. Hai rogo, usted fixo rogo. Fixo o rogo. Hai algún rogo máis? Se lle dixen que lle va a contestar a cada unha das cousas por escrito. Por lo tanto, que non lle se pedí non hai máis rogo, se levanta a sesión. Pero a ver, teño outra Se non cousa. hai máis Alcalde, se levanta a sesión. No, señor. Conteste ya la pregunta que le iba a hacer. Señor, ya, tranquilidad, usted vai a ter toda a documentación por escrito. Se levanta a sesión. Alcalde, teño Se outra levanta a sesión. Tranquilidad. Eres moito tempo. Que dicen, Sallo contestei. Pero, a ver, Sallo contestei, señor Millán. alcalde, Ainda non fixo que teño un robo na mão. Se levanta a sesión. Se levanta a sesión. Pero, Fernández, Se levanta a sesión. o libro asunto de Intercéltico, pero deixa de facer a pregunta. Xa
Ese vale como proba, teño un vídeo. Pregunta que quería facer A ver, escoitade que vai a pregunta era tan fácil como a seguinte. Resulta que o día 13 de xuño, unha vez que entrou o novo goberno, o novo alcalde, os concelleiros do BNG, supoño que os do PSOE tamén, entregaronlle os seus teléfonos aos funcionarios, coa instrucción de que se anulasen os números de teléfono. Iso foi o que estábamos esperando, que se anulasen os números de teléfono. A sorpresa foi que a volta dunhas semanas descubrimos que os nosos números de teléfono, onde había consultas de veciños, onde había relacións do concello, mensaxes, pero tamén onde estaban as nosas chamadas particulares. Resulta que estaban na man de outros concelleiros. Esa era a pregunta. É unha cousa que sale fora de todo gusto e de toda a cortesía. É unha mostra de mal gusto absoluta. Entón, o luns pasado quedou en anular eses números. O que quería preguntar é se xa se anularon eses números. Porque neste momento, o que foi o meu teléfono durante 8 anos, está na man de outro concelleiro. Pode chamarme un veciño, como pode chamarme a miña nai, como me pode chamar calquera amigo e encontrarse con a concelleira e lle conta as súas historias. Ou calquera de vos. Sei que hai máis. Entón era o único que lle ia a pedir que respondera, se xa anulou eses números. Pero polo visto vamos ter que amarralo a silla para que conteste algo. De todas maneras, yo propongo que estos plenos, dados los acontecimientos que están ocurriendo desde hace varios días, se traiga un notario y que levante acta, ya que tengo mis dudas de la... No, ya no sé quién está ahí. Tenemos un notario ahí, pero, sí, tenemos un notario ahí, evidentemente que tienes otras funciones, también de asesoramiento. Entonces, yo creo que estamos en una situación complicada. Ahora mismo ha sido interrumpido un pleno y hay un representante que me da exactamente igual quién sea. Ha sido interrumpido en el uso de su palabra, le han contestado en el uso de su palabra y no le han dejado completar la segunda parte de su intervención. Yo no estoy dispuesto a aceptarlo. Pago mis impuestos y no estoy dispuesto a que aquí se interrumpa la palabra de cualquier consejero, sea de allí o sea de allí. Levantamos.